como era a vida naqueles anos da infancia, da mocidade, aquí en Sela? Bueno, pois mira, a vida dura, pero éramos bastante, como te diría, bastante felices. Bueno, sabes que cando un é rapaz, pois sempre tens un nivel alto de felicidade porque eres un pouco inconsciente. Sí, no, eu creo que é así. Entón, a vida dura porque había momentos que non tiñas todo o que necesitabas. Bueno, sabía lo máis ben na casa porque se comentaba, aunque fora así entre bastidores, non? Comentábase, coño, é que non hai tal cousa para comer, é que non hai tal outra. Era dura, pero nós éramos un pouquinho, pues, eu que sei, éramos rapaces, non vías máis que xojar, ir á escuela, a mí gustaba bastante ir á escuela, era bastante aplicado. E, bueno, dentro do que cabe, dureza, pero felicidade. Eu creo que estábase moito na calle, o rapaz estaba moito na calle, pasaban moitas horas xojando a pelota, no, sobre todo no gran. E no inverno, pois, así os ratiños, cando non chovía ou tal, ao vir da escola, pois tamén levamos unha vida, eu creo que bastante. Eu creo que mellor que agora, mira, non sei, agora como tú agora creo que se entretan demasiado con temas tecnológicos e historias, e antes tiñamos unha conexión cos demais bastante, o sea, non sei como dicir. Había máis convivencia. Convivencia, efectivamente, convivencia e relación social, que eu creo que iso se perdeu moito ahora mesmo. Tamén imagino que había máis rapazada daquela. Sí, moitísimo. ¿No? Bueno, eu recordo, mira, aquí ao lado estaba a escuela de rapazas, aquí mesmo, aquí este había escola, este baixo, en Sela había escola. Dúas. Había unha de rapazas e outra de rapazes que está ali no meu barrio, non? Non é aquí mesmo, aquí ao lado. E había, pois, ao mellor, eu pensei, 30 ou 40 rapaces nunha e 30 ou 40 rapazas noutra. O sea, aquí en Sela había 70 ou 80 rapaces. Eu incluso recordo que cando estaba estudando no instituto en Tui, nos últimos anos, cando estaba estudando o bachiller superior, pois o típico para ganar unha peseta, dábamos clase aos rapaces de aquí no Bran, non? Eu cheguei a ter 60 rapaces, 30 pola mañá e 30 pola tarde. Non coa junta. Sí, sí, sí. De pasantías, de... Sí, bueno, entonces iba, os rapaces que pasa, como estes estaban tan... Porque ademais o maestro morreu de a muller, despois daba el moito clase, el... dedicabas un pouco as dúas cousas e os rapaces estaban nunha situación de masificación na escuela, non? Entón os pais pois dicían, bueno, un rapaz de, eu que sei, de 10 anos, que ainda ou de 9 anos, que ainda non sabe multiplicar, olla, se enseñas a multiplicar ou a dividir, ou a, dependendo da edad. Entón no Bran, pois eu tiña 30 pola mañá, 30 pola tarde, apurábase un pouco, e, bueno, acababa multiplicando que non sabía multiplicar, dividindo que non sabía dividir, pois eu que sei, estudiaba un par de cousas relacionadas ca literatura e iso, e bueno, quero che dicir que rapaces había un montón, que agora igual hai 20 no pueblo, si os hai, Non sei se o sabrá, aquí non sei se o sabrá. Non sei, porque tampouco anduve moito, pero... Non sei se habrá entre rapaces en edad escolar. Non, tamén o día non está para... A parte de que agora moitos matrimonios xóvenes que teñen fillos, pois están xo en Puente Areas ou en Salvatierra, que compraron ali un pisito e viven ali, ou están en Vigo, que menos, en fin, están tamén un pouquinho dispersados. E logo, bueno, aquí escola xa non hai, o colegio ahora tendrían que ir a Arro, non? Que é donde hai o ayuntamiento, que é donde hai colegio, sí. Aquí a xente escapa, non? Sí. Vai quedando cada vez menos. Sí. A saída natural, digamos que Ponte Areas, Vigo. Sí, bueno, eu diría que Ponte Areas e Salvatierra, que nestes últimos anos do tema do ladrillo, do tema da construcción e tal, fixéronse moitos pisos nesas zonas. Como son máis baratos os pisos en Vigo, eran inalcanzables para moita xente, entón foron comprando aquí en Salvatierra, en Ponte Areas, sobre todo, tamén en Porriño. Pero moita desta xente que compraron aí vivienda van traballar a Vigo, sabes? Ou aos alrededores, nos polígonos industriales, claro. Entón, escapan. É que aquí non hai nada que facer. A xuventude é hoxendía menos, ainda a situación que temos menos, non? Claro, entón, que pasou no medio? Dicir, cando antes estas aldeas todas estaban cheas de xente... Sí, bueno... Foron quedando vacías, a xente escapou para a ciudad... Eu creo que, a ver, naquela non había nada, ni na ciudad, había moi poucas cousas. Alá polo ano 50 e tantos, veuse Citroën para Vigo. A partir dos 60 empezouse a construcción en Vigo. Entón, moita xente, incluso que estaba no estranxeiro,
veuse de volta, empezou a traballar na Citroën, na construcción e tal. Pero Castali non había nada, entón cada un tiña que estar asentado no seu propio pueblo, porque a onde ibas? Ibas pa Vigo a facer que? Uh-huh. Iban ao mellor un par de personas de cada pueblo, deses de camareros, claro. Ou iban a traballar de criadas, as chamadas, para que a xente tiña pasta, a traballar no, nas casas, non, que antes chamábase criadas, que agora son empleadas del hogar, pero daquela, sí. Sabes, daquela hasta tiña un sentido peyorativo aquilo. E polo demais non había... Non había nada, entón a xente non se podía marchar onde quixera, aquí había bastante miseria. Bueno, aquí como igual que en todos os lados. Nos contaba ela, mira, aquí en Arbo na zona esta cosa, que está casada en Arbo, e dice, veu da Cañiza a vivir pa Arbo, porque dice que a xente é moito máis aberta, que se fala con todo mundo, e a xente parase na calle, parase a falar contigo, cousa que hoxendía, sabes, que a veces andamos corre, non temos a relación, xa que debíamos de, penso eu, que debíamos de ter, en fin, nada, eu creo que si a xente da parte de aquí tamén, os portugueses ven, eh? Moi ben, si, sí, para dar a impresión de que co tempo foise, tamén co que estás contando de antes, a unha sociedade máis individualista, máis, menos en convivencia cos veciños, sí. E coa xente, tal, pero sí, bueno. Sí, sí. Iso aquí nos pueblos notase menos, porque iso, por exemplo, vas ás claro. Cidades e xa aí andas. Dijo xa aí outro rollo. Eu, mira, vivín ali unha xe de anos, agora cando vuelve que teña ali un piso, non, a casa. E cando vou ali, eu xa estou deixando ver a aldea, porque xa na carretera, xa nas calles andando co coche, xa me poño de mala leche. Debe ser un pouco intolerancia miña pola edad, pero por outro lado é o tema de que xa te desacostumbraches a ese ritmo de estrego, corre, nas ciudades a xente nin fala, nin... Sale a traballar esta deixando, xa a casa tumbarse. Había por aí un chiste que era, que é un milisegundo? E dicía outro, que tarda un vigés en pitar desde que cambio o semáforo. Sí, é verdade. Sí. A calidad de vida nese sentido, aquí sí. nas aldeas, non ten... Moito mellor. Non ten color. Primeiro se respira un aire máis alto, máis tranquila, na sociedade, e sobre todo se está xubilado. Inde se poden comer cousas da horta, non? Sí, claro, que claro. É máis sano. Sí, tens algo sempre de todo, que só sea para pasar o rato, pois cultivas algo, non? Claro. Eu, por exemplo, teño as viñinhas, enredo con elas e tal.